intensas. Benvidas, benvidos, benvides a Intensas, un espazo onde sentir é político, emoción, lingua e feminismo en conversa. Bueno, comezamos o 2026 con este cuarto programa, a ver se conseguimos rematar o ano co vosso apoio e ca vosas ganas. Poderíamos adicar este programa todos os que nos quedan a axenda que nos entrou neste 2026, porque nai querida todo o que está pasando, pero bueno, hoxe non toca. Podedes facernos petición nas redes para que traigamos aquí algo que vos interese. Hoxe imos falar de migracións, de identidade e de comunidade. Quedade con nós porque a conversa trae o que vos acabo de comentar, cultura e libro. Hoxe a verdade é que me fai moitísima ilusión, sempre o digo, me fai ilusión todo o mundo que ven, que a nosa convidada é María Eugenia Ambort, coñecida como Maru, que é investigadora social, nada na Patagonia, formada en Socioloxía na Plata. Ela está aquí en Galicia, non, como muller inmigrante, porque viu por tema de estudos, non, sempre dende unha perspectiva activista, que é moi interesante todo o que fai nese sentido, e ao final creou vínculos aquí na nosa terra e acabou quedando, algo que nos pode explicar ela mellor despois. Entón, desde ese lugar, dende a súa investigación, experiencia vital, abrimos hoxe a entrevista. E nada, queremos situar un pouquiño a información que ides a escoitar. Maru nos vai explicar a través da súa experiencia vital, pero tamén parte do seu traballo investigador. É dicir, estudos feministas sobre a migración en América Latina, non? É dicir, tamén podedes consultar sobre este tema algúns publicados na revista Estudos Feministas Cielo, unha referencia académica de acceso público, non? E Maru tamén nos pode recomendar algún lugar onde atopar a súa investigación ou algunha dese eixo, non? Para quen estea interesado ou interesada. E nada, estes estudos sinalan que as mulleres migrantes asumen unha maior carga de coidados, non é sorpresa, que o xénero condiciona os procesos migratorios e que os espacios comunitarios son claves para resistir e crear pertenza. Pois desde aquí comezamos. Que tal, Maru? Benvida a Intensas. Hola, boas tardes, moitas grazas. Como te atopas? Ganas de falar con nós? Sí, bueno, veño desde Coruña, tive unha viaxe ata aquí, pero moi contenta. Viaxe en tren, que bueno, que aproveitamos tamén, o iba a dicir no peche, para darnos o pésame ás víctimas do accidente estes días e un abrazo forte ás familias, como non podía ser de outra forma. Bueno, Maru, vamos a empezar ca entrevista. A túa investigación atravesa, bueno, o mundo rural, a identidade, a participación. En que momento sentiches que ese ser... É dicir, que ese ia ser o teu lugar de traballo, de reflexión e que che ofrece rural como espazo político? Bueno, eu comecei a militar co meu activismo no que aquí se chamaría o autonomismo, na Argentina era a Esquerda Popular, e dende ali o meu primeiro traballo dende a universidade foi nas cárceres, pero a partir dese movimento fun facer unha formación en Brasil, con Movementos en Terra, na Escola Nacional Florestan Fernández, e coñecín de primeira man a loita pola terra, non? E, bueno, a partir de aí foi unha experiencia de 4 meses de convivencia con militantes de toda América Latina. Bueno, pois volvín a miña terra moi sensibilizada pola loita polo acceso á terra, os dereitos campesinos, pero que tamén está atravesada por a loita ambientalista, o dereito á alimentación, a transición cara á agroecoloxía. Bueno, me fixo entender que esta era como unha loita central e moi básica frente aos procesos de apropiación que conforman o capitalismo, ¿no? Que están aí e que
aí confluxen pois o dereito por unha vida digna, o que a dignificación do campesinado, deses saberes ancestrais, toda a sabiduría que hai en relación ás sementes, aos cultivos, e, bueno, iso para min traza unha liña de continuidade que inclusive se fixo moito máis evidente na pandemia, cos traballos esenciais que eran a produción de alimentos. E, bueno, a partir de aí e de outras experiencias vitais, tamén a experiencia de meus pais que son productores na Patagonia, pois me interpelou e volvín a militar en este espazo, e en La Plata hai un sector hortícola moi potente, con moitos agricultores e agricultoras, xustamente a maioría de orixe boliviano, que traballan a terra en condicións de extrema precariedade e desigualdade. Foi ali onde me inserín e comecei pois a militar e tamén a investigar. Que interesante, verdade. Entón, a través de historias de mulleres que emigran entre Bolivia, como acabas de nomear, e Argentina, achegaxeste a realidades moi duras? Entendemos que sí, non? É dicir, que a precariedade, como acabas de nomear, é moi complexa, é moi difícil de erradicar. Que desigualdades de xénero pareceron máis evidentes neses procesos migratorios? É dicir, igual que puides conversar con elas, intimar máis. Bueno, nos comezamos a organizarnos nun movimento social sindical en torno aos dereitos laborais dos agricultores e agricultoras, o dereito polo acceso á terra, porque ali a maioría son arrendatarios, e a cuestión de xénero emerxeu como unha cousa que estaba aí, como con moita opresión. Comezamos primeiro a facer unhas xuntanzas que se chamaron rondas de mulleres, que pois estaban dedicadas a coñecernos, a criar confianza, a establecer un vínculo e pois a debatir algúns temas relacionados co xénero. E, bueno, podo recoñecer que esa foi a miña escola tamén de feminismo, ese encontro con outras nese contexto da militancia. E a verdade é que foi espazo onde, en primeiro lugar, poñerle nome a un montón de situacións que non estaban identificadas como violencias, ¿no? E un espazo seguro onde poder, digamos, falar dunha maneira distendida, onde criar unha complicidade e unha rede que poida acompañar, como xa che digo, situacións de violencia pois económica, de traballar pero non poder decidir en que gastar o diñeiro, infelizmente situacións de violencia física, pero tamén de violencia psicolóxica, de sentirse menos, de tener o corpo contraído porque estás non podes ser ti mesma. Moitas situacións de violencia que ademais se entrelazan co proceso migratorio porque non ten que ver solo con ser muller, sino que aí, polo que eu poiden entender e compartir, a orixe campesina e indígena trae unha carga de unha situación na infancia de extrema pobreza e tamén a violencia de ter que sair a traballar aos 7, 8 anos sendo neno ou nena, ¿no? E entón eso xa marca as túas condicións de posibilidade de desenvolver outros aspectos da túa vida. E eso sumado a unha particular violencia e opresión cara ás mulleres que só eran consideradas en tanto madres e esposas para servir a outros. E entón, esa situación no lugar de orixen tamén se potencia coa migración porque Argentina é unha sociedade que se ve a sí misma como blanca, europea e que inferioriza a calquer tipo de mestizaxe co afro ou co indígena. Entón, a chegada nesta sociedade que ao final ali vanse creando guetos para os migrantes latinoamericanos, pois tamén facía que esas desigualdades se potenciaran no aillamento, no estar sempre nesta propia comunidade, que tamén a ruralidade xa te aílla un pouco dos vínculos con outras persoas, porque pois
estás máis lonxe da cidade, só estás entre a comunidade familiar que pode apoiar ou non, si tes que sair dun proceso de violencia. Entón, bueno, hai moitas capas que é máis fácil entendelas cando as miramos dende a perspectiva da interseccionalidade, non? Que é algo que xa falamos antes da entrevista. No, parece moi importante porque, por exemplo, no programa 25 sí que ou no resto que acaban vinculados moito ao xénero, sí que enfatizamos na importancia da interseccionalidade, verdade, que hai que ter en conta, non? Porque senón prima un feminismo branco que non nos interpela a todas e que non é a realidade, non? E como dicen, Argentina é algo que donde poñen o foco, pois aínda primar máis, non, estudar, traballar, militar dende esa perspectiva máis ampla, non, chegar a todos os marcos e non quedamos só cunha realidade que queremos, non, realmente. Ora unha parte que me parece super interesante de investigar estas migracións e ao final ao mesmo tempo vivir a túa propia experiencia, non, chegar por estudos, quedar, crear fogar, decir, a maternidade. Que puntos de encontro e que diferencias atopas no teu proceso e no proceso que viviches e acompañaches, non, a esas mulleres nos teus estudos e na túa militancia? Bueno, teño que destacar primeiro as diferencias, ¿no? Porque, bueno, foron unha serie de privilexios acumulados que me permitiron chegar a Europa dende a universidade, que me permitiron decidir, quedar, si quería ou volver, si quería volver. Entón, dende ali, a miña maneira de chegar, si que eu creo que foi máis doada, pero si que o meu tránsito se fixo ao mesmo tempo que a maternidade, non? A chegada a unha cidade que ao final, bueno, era nova e unha cultura que por moita similitude tamén era nova. E o feito de estar aquí con unha bebé sí que me fixo entender moitas cousas que no momento que eu fixen a investigación, que estive máis en contacto con estas mulleres, me parecía un pouco, ou non o entendía ou non me parecía tan importante, non? E que ten que ver con bueno, chegas a unha cidade e non coñeces o mapa, non sabes onde están as cousas, non é tan fácil decir, bueno, teño que comprar algo e non sabes onde ir, ou non sabes, ni siquiera sabes que é o que che gusta ou que non che gusta cando tes que comprar. Ou na época que eu militaba ali, bueno, tiña moitas reunións, tiña moitas actividades e unha vez ao mes unha asamblea, que era unha máis. E claro, para elas era a asamblea e veía que se prepararon un montón e tal e cual. E claro, cando eu cheguei aquí, a única actividade que tiña tal vez no mes, tamén me preparaba e era como o meu evento onde podía coñecer persoas, ter información, ter redes, e todo eso, cando tes un bebé, pois custache o doble, non? Entón, e tamén eu creo que naquela eu tiña unha mirada un pouco romantizada da maternidade como, bueno, algo moi bonito. Despois, cando chegas ali, ves que, bueno, que tiene sus claroscuros, non? E que o que eu vía un pouco exagerado, como definirías a maternidade? Bueno, como unha pérdida de libertad, non? E cando pois cheguei ali ves que, bueno, que un pouco sí, ¿no? Que a túa vida dá un xiro e estás en esa situación de dependencia total de outra persona. Foron algunhas cousas que ata que eu non o vivín tamén é difícil a veces entendelo, por máis que teóricamente pode estar ben explicado en outros sitios. E ao final aquí, como nos contaches tamén sempre estudas e sempre intentas ter unha mirada activista dentro de todo o que fas, non? Tanto laboralmente como noutro tipo de espazos. Dicir, igual falarnos do proxecto no que estás en Compostela, decir que aí ao final estás creando comunidade, estás creando lazos, non? Para sentir como metes dito un pouco non de fogar de as persoas, non? Que realmente sí que é o voso fogar aquí, a segunda casa ou a primeira casa, como lle queramos chamar, pero que tamén necesitades un espazo onde sentirvos representadas, ter cousas en común, non? Que igual nós aquí non entendemos, non? A transición que pasache de esa máis dura, menos dura, con máis privilexio, con menos.
Bueno, eu creo que a dimensión do tempo sempre está como moi presente nas migracións e non sempre cando as analizamos ou falamos a lixeira eso queda en evidencia, non? Porque ao final eu levo 5 anos aquí, pero tamén pasan 10, parece que acabas de chegar, ou hai cousas que sempre te remontan ali, ou hai unha sensación de que vas volver, pero en realidad te vas dando conta de que igual tal vez non, pero e como pasou tanto tempo bueno, e o tempo tamén fai con que ti teñas máis nocións da cultura local, teñas máis vínculos, entón eu creo que eso é moi importante. Ao final son procesos migratorios, non acaban nunca, solamente se van como refacendo. Sí, como etapas diferentes. Sí, e, bueno, un espazo para min de acollida aquí en Galicia e que tamén, pois, me conecta un pouco con América Latina, pero que tamén fai parte bueno, xa é un movimento máis transnacional. É a Casa Comunitaria Aluandé, que está aquí en Santiago de Compostela, que é un espazo onde particularmente practicamos capoeira angola. Eu coñecí a capoeira angola en La Plata e tamén, bueno, é unha manifestación afro-brasileña, non? E bueno, e é un espazo aberto onde, justamente como dicías, pois practicamos comunidade dende o facer exercicio físico, pero tamén música, tamén coñecer a historia a través da cultura oral, bueno, e a Casa Comunitaria Luande non é só un espazo de capoeira, pero tamén de acollida para persoas migrantes, racializadas, é un espazo aberto a diferentes identidades de xénero, e bueno, recomendo a todos os que non o coñezan, podedes buscalo nas redes, podedes achegarvos en Cancelas, sempre é un espazo de portas abertas e a quen o habitamos, pois sí que é un lugar onde che fai sentir en casa de alguna maneira, non? Pues, todo o mundo anotando ese maravilloso proxecto que están creando, bueno, que xa crearon. E, bueno, para pechar esa entrevista, logo volveremos contigo, pero neste intre, decir, nos parece moi importante que deixes como unha mensaxe breve, non? Nun contexto super reaccionario que a extrema dereita está en auxe, non? Logo deste mes, como dicía no inicio, especialmente, non? Vemos contra o feminismo, contra a diversidade. Como crees que deberíamos responder dende os espazos feministas e comunitarios, tamén pensando nas mulleres que emigran, tamén como unha mensaxe máis cara á mocidade, non? Que se está vendo moi afectada, están introducindo moito estes discursos. Bueno, eu, en primeiro lugar, creo que digan o que digan, crear comunidade non se fai dende as redes sociais, no cara a cara, no día a día, non estar xuntos e xuntas, e ali a verdade é que moitas das caretas de odio que se escoitan por ali caen, porque facer cousas xuntas que te leven, pois, a intercambiar unha idea e a coñecer a historia do outro, ao final te leva por unha parte a empatía, non? A humanizar o outro. Nos ali en Coruña problematizamos bastante a partir destes discursos de odio cos migrantes e tal, que ao final estigmatizan, levan a pensar en delincuencia e tal. E cando ti ves que detrás desa persona pois hai unha historia vivida, sufrida, e consigues poñerte de igual a igual e empatizar, ao final somos todos máis ou menos iguais, cos nosos defectos, cos días peores, mellores. Eu creo que polo menos a miña militancia a min custame moito solo facer dende os discursos, cando te encontras a facer cousas e podes establecer un vínculo no tempo que cando hai que reaccionar pois te permite xa ter esa complicidade. Eu creo que é un punto de partida e que vale para o feminismo como para outras reivindicacións de xusticia social, non?
Pois final. moitas gracias, Maru, a verdade que é super interesante todo, pena non poder afondar máis no que investigaches, non? E no que estás militando. Entón, eu diríalle aos mozos e mozas que non se queden cos titulares, que exploren máis, que coñezan as persoas e que, por favor, empaticen, pero sobre todo iso, que non nos quedemos con un par de liñas que aparecen nas redes e saíamos a coñecer e a crear comunidade da forma que acaba de explicar Maru, que ademais é unha forma moi bonita. Bueno, pois ahora vamos a pasar con outra parte do programa, unha das nosas seccións fixas, como sabedes, con Miriam Arantón, que é o seu minuto literario, a súa sección, o seu tempo. Que nos conte ela o que quere hoxe. Bueno, bos días, eu sou Miriam e hoxe traivos o libro A Galiza feminista, Tebras e alboradas, de María Couceiro Castro. María Couceiro Castro é xornalista, investigadora e activista feminista galega. O seu traballo céntrase na memoria das mulleres, no feminismo na Galicia e no análisis crítico do poder, da historia e dos relatos que se nos contan. Ten unha longa traxectoria no xornalismo e na investigación social e destaca especialmente pola súa capacidade para unir rigor académico cunha linguaxe clara e accesible para todo o mundo. En A Galiza feminista fai precisamente iso, poñer coñecemento, historia e reflexión política ao alcance de todos e de todas. A Galiza feminista, Tebras e alboradas, é un ensaio que percorre a historia do feminismo galego desde finais do século XIX ata a actualidade. O libro rescata nomes, loitas e experiencias das mulleres que foron fundamentais, pero que moitas veces quedaron fora do relato oficial. Non é só un libro da historia, é tamén unha reflexión sobre o presente, sobre os conflictos internos do feminismo e sobre os retos que temos por diante. As tebras falan das dificultades, das resistencias e das violencias, e as alboradas da conquista das redes e das esperanzas. Por que é interesante lelo e por que vos lo recomendo? Básicamente, é un libro especialmente interesante porque nos axuda a entender que o feminismo en Galiza ten identidade propia, ligada á lingua e ao territorio e ás condicións políticas e sociais do país. Léese con facilidade, pero deixa moito que pensar. Recomendo porque dá ferramentas para comprender o presente, para recoñecernos nunha tradición feminista colectiva e para lembrar que os dereitos que temos hoxe son froito de moitas loitas anteriores. É unha lectura moi valiosa tanto para quen xa está no feminismo para con quen queira achegarse a él desde unha perspectiva galega. Así que, de verdade, espero que vos guste moito se o ledes. E listo. Moitas grazas, Miriam, a verdade é que non o lin, pero tomo nota. Tomade todas e todes nota na casa. Tamén aceptamos comentarios e libros que vos apetece que comentamos, que leamos ou que traiamos aquí ao programa. Agora vamos a dar paso á sección cultural con Daniel López, que hoxe se vai conectar por teléfono porque hai folga de autobuses e quere ser consecuente cas súas ideas. E os coitamos dende a casa. Hola, Dani. Boas, compañeiras. Que tal? Pois mira, hoxe vamos a poñer algo de música. Un dos meus artistas favoritos que se chama Ricky Hombre Libre. É unha desas persoas que cando coñeces pois ten unha enerxía especial. Ricky naceu en Latinoamérica, viviu gran parte da súa vida en Coruña, onde comezou a crear música a principios deste século, polo ano 2000, con ámbito Quinito, que era un grupo que tiveron bastante recoñecemento dentro de Galicia, e despois con outro grupo que se chamaba 6 en 6, que era un pouco máis enfocado a nivel nacional e que tamén é un disco que recomendo escoitar. Ás veces o rap é como café para moi cafeteiros, non? Porque parece que se non estás dentro da cultura é difícil seguir toda a intrahistoria, pero Ricky ten unha forma de comunicar moi clara e concisa sen perder un ápice da calidade na súa escritura. Por eso é un tema que traemos hoxe de Ricky, que se chama Vengo de Galicia, un pouco reivindicando a cultura de aquí, así que deixamos con o tema e desfrutade. Se vos gusta, podemos buscarlo nas súas redes sociais, en YouTube, en Spotify, aí ten moitísimos temas para escoitar. Graciñas, Dani. Dámoslle. Vengo de Galicia, represento en cada rincón, en cada esquina, en cada calle, en cada puta canción. A cada sitio al que voy la represento, aunque
peso, falamos galego, hermano, nunca te avergüences de eso. Nuestros amigos portugueses, años en la lucha con los mismos intereses. Revolucionarios en los barrios, esos warriors, María Pita contra los ingleses. No todos los días son grises, las chicas gallegas son guapas, pueden ser mises, parece pequeña en el mapa. No te confundas, Galicia enamora a la gente de otros países. Vuelven cada año a ver romper las olas, a beber vino albariño y abrazar farolas, a beberlo con más gente en la tasca que sea, o encender la chimenea y disfrutarlo a solas. Los abuelos siempre llevan pañuelos de tela, las abuelas tapan la cabeza, se hace un frío que pela. Siempre están tan orgullosas de sus nietos, si la abuela les acuna siempre se están quietos. Yeah. Galicia representa, estamos orgullosos de nuestra cultura celta, cultura de la tierra, tierra que nos alimenta, y nuestra tierra no está en venta. Galicia, o lugar más bonito do mundo. Orgulloso da miña terra, Galicia, de gaitas de lume, de orvallo, de povos con xente riquiña. Vengo de Galicia, o lugar máis bonito do mundo. Me sinto orgulloso da miña terra, Galicia, de gaitas de lume, de orvallo, de povos con xente riquiña. Vengo de Galicia. Galicia es nuestra tierra prometida, no se suele decir mucho, lo sentimos en el vientre. Al fin y al cabo somos gente introvertida, nos facila hacer... Moitísimas grazas, Dani, como sempre. Non deixa de sorprenderme as súas recomendacións. Vamos a seguir cunha parte do programa que de verdade a min encántame. Como sabedes, algo de intensas, onde as nosas convidadas e convidados deixan non a súa pegada. É como unha especie de collage co final non nos deixan como unha recomendación para as ointes, pero tamén non un recordo para nós, para a comunidade que falamos moito dela, que queremos crear, non? Esta é máis virtual, pero crear rede, non, e ir metendo mensaxes e debatendo dunha forma diferente dende moitas perspectivas. Bueno, Maru, aquí temos a súa imaxe. Que nos podes decir dende esta pequena Maru a Maru de agora? Que pegada nos vas a deixar? Sí, asina. Pero nos podes comentar que pasou, non? É dicir, que significa esta imaxe para ti, como chegaches ata aquí, dende aquela, como te sintes? Bueno, a verdade é que non sei onde estou, pero gustoume esta foto porque estou aí cos poliños. Bueno, fai unha conexión co isto que falaba do apego á terra. A verdade é que en Galicia eu tamén, un pouco retomando o que di a canción, encontreime así, é unha terra que se recibe moi ben, fora as distancias culturais, todo o apego que Galicia ten pola terra, que ten pola lingua, que, bueno, que me levou incluso a aprender o galego e a querer falalo. Para min foi unha aprendizaxe moi importante e creo que, bueno, que esta terra ten que camiñar tamén nese sentido, de seguir sendo un sitio de acollida, de enriquecerse. O sea, Galicia ten idas e voltas con América Latina e con outros lugares do mundo, e creo que é o momento de seguir asumindo ese desafío con unha responsabilidade que é histórica, co pasado e co presente. Exactamente, aparte non podemos escocer de onde vimos para onde vamos, porque nós tamén fomos migrantes, somos migrantes en moitas ocasións, e a veces se nos esquece, non, que nos acolleron e que nos fixeron casa noutra parte, non, do Atlántico, como neste caso te pasou a ti ou outras persoas que chegan, non? Hai que recibilas en Galicia, eso, agradecer, non, o vínculo que temos cas nosas raíces, ca nosa lingua, e parabenizar a Maru porque fala galego mellor que moitas persoas que coñezo. Entonces, noraboa, porque eso sí que é integrarse, ao final querer coñecer onde vives, non? Como distí, ter ese interese, crear rede tamén noutra terra, non? Entonces, que mensaxe nos deixas? Eu vou poñer... Para que nos están escoitando, non está vendo por YouTube ou Spotify, está asinando. Se queredes ver máis este álbum ou as nosas caras, como sabedes, podedes vernos en YouTube, en Spotify, escoitarnos en Ame Radio. Nada, quería recalcar outra vez o pésame ás víctimas do accidente de tren de Adamuz, que antes non dixen donde fora. Estamos atentas a novidades, cando seguramente emitamos o programa, xa veremos o panorama e xa tenemos máis información. Esperamos que nos coitedes no programa do mes que ven con moitas ganas e sorpresa. Esta vez vamos a cambiar un pouco de
personaxe convidado, por decirlo de alguna forma. E nada, Maru ahora se nos explica que agasallo nos está deixando. Eu puxen amor á terra, tecer cultura e criar comunidade. Que bonito. Grazas polo convite. Que parece que me repito en todos os programas, que ilusión, que bonito, pero es la realidad. Encántame todas as persoas que estades vindo, e de verdade, agradecer a Maru que nos explicara isto, reivindicar a comunidade, reivindicar a terra, reivindicar que nos coñezamos, que empaticemos, nada, nos vamos a despedir. Somos Intensas, este é un espazo de conversa onde sentir é político, feminismo, lingua, creando, unha vez máis, me repito, comunidade. Ata o seguinte programa. Grazas. Moitas grazas.